denuncian venda de animais, con prezos a veces que meten medo. Por exemplo, hai nos que van desde os 600 euros, pero atención porque podemos atopar algún mesmo de 15.000, 10.000, temos aí un exemplo, tamén un bulldog de 15.000. A maioría de anuncios corresponden a furóns, a gatos, pero tamén atopamos sobre todo cans pequeniños, cachorros aínda, e normalmente, como estades vendo, con pedigrí. Atención porque nun dos portais máis coñecidos atopamos ata 600 anuncios como este. Hai que ter moito ollo, porque a maioría poden ser estafas e espiño, os que non o son, pode que non estean tampouco dentro da legalidade, non? Claro, María, sabes cal é o gran problema? Que nós vemos estes anuncios e a verdade é que están moi coidadiños, teñen toda a apariencia de legalidade, incluso moitos deles aportan documentación supostamente real para darnos o pego directamente, e non son reais, non poden existir, porque, sabédelo ben, imos insistir todo o que faga falta, só os criadores profesionais poden vender estes animais, criadores profesionais, ademais acreditados. Por exemplo, Óscar de Xea, atendede ben, que el sí nos ensina a detectar estes anuncios falsos. Óscar, temos que seguir a falar de venta ilegal a través, sobre todo, das redes sociais, de plataformas por internet, non? Sí, porque as plataformas moitas veces non piden o número de licencia de cada centro, e cada centro ten que ter a súa licencia oficial que lle permite facer venta de animais. A nova lei especifica que hai unha categoría nova que se chama criador rexistrado, pero non está funcionando todavía porque non salió o reglamento da lei. Entón, mentre non haya un reglamento, ahora mismo solo os centros con núcleo zoolóxico. Como podemos identificar se esses anuncios son legais ou ilegais? Pois deberían de indicar a licencia do núcleo zoolóxico correspondente. Moitos destes anuncios o que poñen é que teñen un afijo. Un afijo é un nome do criadeiro, nada máis. E iso non nos vale. Na web de Astelcre, todos os criadores que aparecen en Astelcre son criadores legais, que teñen todos os seus permisos. Non significa que sean mellores ou peores que outros, pero sí que teñen todo legal. Teríamos que buscalo dentro desa asociación. Podemos buscar dentro desa asociación, se está nesa asociación sabemos que é legal. Hai legais que non están na asociación, pero sí que todos os que están na asociación son legais. Pois aquí vemos, por exemplo, os diferentes licencias de núcleos zoolóxicos para cada actividade. Cada actividade ten que ter a súa licencia. Se non ten licencia, escapamos como da morte. E incluso agora a lei obliga a poñer o número de microchip de cada cachorro que se vende. Ante calquera dúbida sempre podemos chamar a Medio Ambiente da Xunta e que nos fagan unha comprobación de se ese centro é legal. Pois mira, nós podemos entrar neste primeiro, por exemplo, vale? E o que vemos é que nos dá a impresión de que sí, porque indica o número de microchip do animal que está en venta, indica o número de núcleo zoolóxico, vale? Pero claro, que non sabemos se este número de núcleo zoolóxico realmente se corresponde. Poden usar un número inventado ou falar con un centro que sí que é legal e prestarlle ese número. Eso é ilegal. Chamaríamos a Medio Ambiente para que nos comprobasen se este número de núcleo zoolóxico se corresponde con esta persoa. Se nos din que pertence a outra persoa ou que ese número non existe, sabemos que estamos ante un criador ilegal. Por exemplo, estes cans que veñen de países do leste moitas veces veñen ca idade falsificada. Cheganos a casa e faltanlle vacunas por poñer. Pode pasar que nós adoptemos un can e dentro de 2 anos, se non adoptamos nun centro legal, apareza o propietario original e non o quite. E legalmente non o pode quitar. Se vende un centro legal, non temos problema. O can foi adoptado por nós e nadie non o pode quitar. A nova normativa que salió a nivel nacional abre a porta ao que lle chamamos criador amateur, criador aficionado, que vai permitir ter un número de cans en cría sin pasar polos mesmos protocolos que se pasan para a obtención desta licencia. A vos chegan vos cans que ao mellor poden proceder desa cría ilegal, desa venta ilegal? Agora pasa moito menos, viñan moitos cans tamén dos países do leste, bicho maltés, caniche roxo, yorkshire. Agora se leva tamén moito de moda a combinación de según que razas, pero debemos de ceñirnos aos profesionais, a xente que sabe o que fai e que se preocupa da calidade dos animais, de que teñan boa vida, e axudar a que esa xente poida seguir traballando.